Aos gatiños a verdade é que lle encanta andar por lugares con vexetación e tamén lle ten bastante atractivo morder as plantas que anden por casa. E hai máis de 200 plantas que poden ser tóxicas para os gatos. Hoxe imos falar das plantas que lle poden facer daño aos gatos. Se para ti os teus animaliños forman parte da túa familia, esta é a túa canle en YouTube, a de Guillermo Campos, veterinario de familia. E imos directamente co que me parece máis importante, porque hai un tipo de planta que é frecuente e que moitas veces non temos nin idea do perigosa que pode ser. E son os lirios e as azucenas, que en xeral as flores que son parecidas, como as hemerocalis, en xeral as liliáceas. Por que? Porque, en particular, estas poden facer un fallo renal que pode facer que teñamos unha situación complicada, incluso que non se poida resolver nun plazo de 2 ou 3 días. E aquí hai que ter en conta, co caso dos lirios, que non fai falta que morda a planta. Quero dicir que con que pise por donde se mancha de polen e despois se lamba pode ser suficiente. ¡No me diga! Con que lle dé por beber na auga onde temos as plantas pode coller unha intoxicación grave. De maneira que lirios e gatos, compartimentos estancos. Outra planta relativamente frecuente e que tamén ten un potencial tóxico importante son as adelfas. Ademais de que son irritantes e todo eso, poden facer signos neurolóxicos graves. Poden facer que teñan temblores, poden facer que teñan convulsións, poden facer que os ollos se lle movan dunha maneira extraña, poden incluso entrar en coma e chegar a morrer. Hai unha planta, digamos, emparentada, que é a calanchoe, que estes efectos están os máis atenuados, pero ademais pode facerle daño ao corazón, alterar a maneira en que funciona o corazón. Plantas que poden alterar tamén como funciona o corazón, pois os croques, a digital, a dedalera en castelán, a convalaria. Tamén é outra planta que nese sentido pode ser delicada. Non é tremendamente probable que lle faga un daño grande a un gato que non lle pase nada, pero se temos un gatiño enfermo do corazón, pois especial cuidado. Cuidado. Tamén pode afectar tanto ao corazón como pasa en casi todas estas plantas ao aparato digestivo, as azaleas e os rododendros, que son a mesma familia de flores. E a partir de aí, pois hai toda unha familia de plantas que se chaman aráceas, que todas poden causar de irritación na boca, vómitos e irritación no intestino con diarreas, que incluso en algúns casos chegan a vir con algo de sangre. Son aráceas, a Dieffenbachia, as clavias, as calas, os caladios, a costela de Adán, os potos, recordar, que os potos potan. Estas metáforas las quiero yo en mis canciones. E dentro delas hai unha que destaca especialmente, que é silvestre, que é a hedra, a maioría das veces é silvestre, e non tanto a planta como o fruto. O fruto é moi tóxico, e nun caso que coma unha cantidade relevante pode facer que un gatiño se poña incluso en coma e que non o poida contar. Despois, a partir de aí, pois, plantas, sobre todo con flores que basicamente son irritantes, pois hai moitas, quero dicir, bueno, suele falarse especialmente da hortensia, do ciclamen, pero aí temos os anturios, as calas e as que son parecidas, como os espatifolios, a cuna de Moisés. Os lirios da paz, temos os crisantemos, as campanillas, o látex do crotón, que eso pode facer afectacións bastante serias, a glicinia, pero non a planta, senón as sementes e as vainas, as prímulas. Unha cousa especial, vamos a ver, aos gatos moitas veces gusta de xogar cos bulbos, e a maioría dos bulbos pois teñen o seu perigo. Os da Amaryllis belladona fan unha intoxicación que pode afectar principalmente ao sistema nervioso, pode dilatar as pupilas e pode afectar tamén ao funcionamento do corazón porque altera a velocidade a que late. O narciso irritante. Os bulbos do xacinto tamén poden facer intoxicación neurolóxica e coñeces algún caso mortal.
Bueno, o tulipán, os bulbos de tulipán fan trastornos digestivos. Entón, outras plantas ornamentales xa non de flores que poden ter o seu perigo, pois a palma de sagú, a cica, os ficus e o aloe vera. Ollo, co aloe vera, se o comen, pode facerlle vómitos, pode facerlle diarrea, pode non sentarlle moi alá. Despois, ollo no Nadal. Jingle bells, jingle all the way. Porque no Nadal hai 3 plantas que solemos usar e que poden facerlles dano aos gatos. A poinsettia, a flor de Pascua, que, bueno, sobre todo as partes xugosas, porque a savia o que lle fai daño, pode ser bueno, irritante para o intestino, facerlle diarreas e eso. O acibo, que ademais pode ser tamén planta de exterior, podemos ter en interior, bueno, en menor medida o muérdago. O acibo pode facer bastantes cousas, pode alterar tamén como funciona o sistema nervioso bueno, cuidado con el. Unha planta que tamén todos os veterinarios terminamos vendo algún caso é o cannabis. Bueno, o cannabis fai os efectos que podedes imaginar, unha etapa de euforia seguida unha etapa de moita relaxación. Se está por aí en casa, non é bastante posible que lles dé por mordelo. Así que, olliño. Outras plantas que podemos ter en casa ou na horta, pois hai que ter en conta as partes xugosas da figueira, sonlle claramente irritantes. Pode ser tamén tóxico o árbol que dá os albaricoques. E tamén a maceira, as follas e as sementes da mazán poden sentarlle claramente mal aos gatos. Entón, bueno, aí un cuidado especial. Despois, bueno, creo que todos deberíamos ser conscientes de que os gatos non poden comer allo, ni cebola, ni tal. No, jamás. É moi raro que o coman na horta, pero bueno, eso xa nos entraría en outro capítulo que haberá que entrar outro día, que son as comidas que lle poden sentar mal. Hai algún tipo de árbol que tamén pode ser perigoso. O máis frecuente en Galicia é o eucalipto. Quero dicir, o eucalipto ten sustancias tóxicas que basicamente lle poden ser irritantes e facerlle mala digestión. Pero hai un que é claramente tóxico porque ademais pode facer trastornos nerviosos tan graves como incoordinación, convulsións, entrar en coma, pode chegar a quedarse un gatiño por fallo cardiorrespiratoria. Que é o teixo? Impresionante, moi bonito, pero ollo se temos un gatiño que ande por aí, sobre todo cando son pequenos gatiños que ainda están explorando o mundo, e tamén os gatiños que están pois en interior e que, entre comillas, teñen poucas cousas que curiosear. Cando un gatiño ten acceso ao exterior, pois sobre todo caza, interesanlle máis os ratos, os lagartos, as toupeiras, pero en casa ten que curiosear o que hai. Entón, temos que ter consciencia de que as plantas que teñamos pois non poidan ser un perigo. Saúdos, familias, esperamos que este tema pois teña resultado útil e interesante. Se queredes, se vos gustou, facernos o favor de darlle ao like, se vos interesan os nosos temas, suscribirvos, e se creedes que hai outros temas máis interesantes ou outra maneira mellor de contalos, pois facérnoslo saber nos comentarios. Porque o que queremos é que a nosa familia sexa cada vez máis grande. Biquiños a todos. Chao.